Pateado de Trasmonte. Pateado é o nome que se lle dá a jota na bisbarra da Maía. Os pateados son bailes de divertimento que normalmente son guiados por un ou máis homes que eran os que iniciaban os puntos e logo eran seguidos polo resto dos bailaríns. Este de Trasmonte é de aire cadencioso e elegante, ten 3 partes e os bailaríns acompáñanse de castañolas. Grupo de bailes tradicionais Xacarandaina de A Coruña. A súa actuación de momento.